O secretario de Organización do PSOE galego reuniuse o xoves coa executiva da UGT no Deza, que leva traballando un ano con José Castro á cabeza. Tras a xuntanza, o sindicato daba a coñecer un informe feito polos seus servizos económicos. Nel revélase un preocupante aumento do paro, 900 desempregados máis na comarca que hai un ano, o que supón un incremento do 20%. Está por encima de Galicia e de España, onde se incrementou un 12 e un 15% respectivamente. Os datos do desempleo aquí na comarca son espectaculares, son moitísimo máis malos incluso que no resto de Galicia. A nosa comarca, a que nos engloba a UGT Deza, son 9 concellos dos 62 concellos da provincia de Pontevedra. En total, case 5.300 parados nas comarcas de Deza e Tabirós Montes a marzo de 2010 con respecto a hai un ano. Os sectores máis afectados, o primario, a construcción e o textil. É dicir, co cal temos tres sectores fundamentales, tres sectores en crisis, e, por lo tanto, aquí hai que facer un plan específico. É dicir, e temos os traballadores que tenemos que empezar a facer formación, tenemos que empezar, hai que estar pendentes, é dicir, volvemos ao mismo as políticas activas de emprego, a ver cantas escolas Obradoiro e cantas escolas taller e cantos centros de formación veñen pa aquí, pa comarca específicos, posto que temos que empezar a formar a xente, pois quizás pa moita dela para traballar noutra cousa distinta da que estaba traballando. O informe tamén advirte da alta sinistralidade laboral, que aumentou un 5% nas empresas da zona, un dato preocupante e paradóxico, tendo en conta que se están a reducir postos de traballo. Segundo a UGT, a explicación está no feito de que as firmas están investindo menos en seguridade.